E ti, vas a deixar o noso fillo Germán marchar por Germania? E logo, que hai en Germania? Pois moito nazi. Saca de aquí, Gandul! Estos nenos. En el farido de Dixoales, Germán non triunfou. Non lle foi moi ben. Entón, terá que ir a gañar cartos como famos do panorama, non? Si, para gañar cartos. Germanín, nenín, que faz así vestido? Non ves que así non vamos perroflautas? Papá, tú non sabes, eu teño estilo propio. Vou ir así e así vou ligar a tope. Espero que aprendas moito francés. Manda huevos, canto me vades o tardanés.